A ver. A ver que tal. Que tal este directo así, sin avisar nin nada. Eu é que teño así unha vida un pouco ajetreada. Ás veces non me dá a vida pa facer o directo cando eu quero. Entón ten que ser máis ben cando se pode. A ver se hai xente por aquí pa empezar a charlar un pouquiño. E como onte non fixen o directo, que me aconteceu un suceso e tuven que ir a outro sitio, pois por iso o fago hoxe. Bueno, máis porque me acordou unha cousa que vos quería contar, xa iba a contar onte no directo, pero como non houve directo, pois por iso estou hoxe aquí. Estou na miña horta porque estaba a traballar. Hola, que tal? Yo soy Jorge. Hola, que tal? Non hai gente, ya. Es normal, porque unha, que non avisín de que iba a facer un directo, e dúas, que son horas de estar a traballar. Eu sei, non? Son consciente, pero dame moita pena que onte nin avisín de que non iba a facer o directo, e hai moita xente, eu sei que hai moita xente que incluso, non sei, arranxa a súa vida para despois ás 8 estar comigo no directo. E non puden avisar porque me xurdeu algo e non puden facelo. É que lle vou a facer, pero mira, sí que hai xente por aquí. Hola, que tal, Luís? Moi boa tarde. Hola, señora. Anita, desde México. Pois eu tamén son Anita, pero bueno, a min chamame Nusca. Me encantan tus vídeos, aprendo moito. Hola, que tal? Desde a miña horta, Estamos desde a miña horta. Hoxe aquí fai un montón de calor. Que Barri? Ti tamén queres salir? Barri tamén queres salir. Que é un mimo. Deixame sacar a chaqueta, me. Espera, que o temos aquí. Está aquí Barrilete tamén. Que? Este can tenme adoración. Nada que falo xa ven correndo. Un nada que me oye falar xa ten que vir para xunto a min. Hola María Elena, hola Carmen Pombo, Enrique Martínez, hola Nusca, que tal? Marcela, desde Villa García. Que tal está o tempo por Villa García? Porque aquí estamos sin un sin vivir, porque estou plantando moitísimas cousas, claro, porque este mes de abril foi, a verdad, rarísimo. Marzo e abril foi rarísimo. Espera que irán o outro tamén. A ver, espera, vamos a ser... Que non me lamas a boca, me. Vamos a ser moitos no vídeo. Bueno, Barri, está quieto, se non vou meter que enfadar contigo. Non me lambas, non me gusta nada que me lamba. Pois eso, que estou plantando un montón de cousas e o tempo está que chovo, que non chovo, que quenta o sol, agora estaba nublado e isto é tremendo para os hongos. Vai a empezar a haber hongos na horta antes de que estean os tomates grandes. ¿Qué tal? Tengo muchas ganas de tener un fisales, pero no tengo suerte. Acá no se encuentran. Anita, ¿y si pruebas no a comprar la planta? Porque a lo mejor es complicado, pero en un supermercado a comprar una fruta, una sola, en algún supermercado, tienda o así, o que puedas encargar, porque se da súper bien, nacen todos. Hola, moi boa tarde, Ángela, que tal? Mima, hola a todos, que tal Susanita? Tamén por aí, mima, pois non contaba eu con tanta xente, porque como non avisín, tendes que disculparme, porque onte tuven que marchar a un objeto que me saleu e non puden estar con vos en directo. Tampouco me dou a vida para vos avisar. Para vos avisar, meus... Dame rabia porque eu sei que hai moita xente que trastoca a súa vida ou arregla as súas cousas para poder estar no directo ás 8 comigo e onte non estuve. Entón, pois, hoxe compenso vos estando aquí con Nano. Mira que dormiñento. Podías dicirme onde podo comprar o melón pera? Eu podería dicircho en calquera tienda donde vendan plantón, pero claro, eu sei que todas as tiendas non o teñen, porque é algo que non é moi conocido, pero gracias a min, ou por culpa miña, non sei, aquí agora
hai unha afluencia moito máis intensa de pera melón e esa só empeza a haber en máis tiendas, nos mercados, nos mercadillos suele haber. E a min tamén dito xente aquí que en Portugal hai no fijo, o sea, si quedas cerca de Portugal ou vas algún día ao feirón ou así, dis que en Portugal que o hai. E aquí, na miña bisbarra, o sea, cerca de onde eu vivo, aquí hai unha tienda que xa sei fijo que o ten, que é a Sementeira de Carballosa, que está aí en Carballosa. Pero tampouco non che sei dicir se o teñen agora mismo. Pero encontralo fácil en Google e se teñen planta ao mellor podenche mandar, non o sei. Pero bueno, que non é que sea fácil de encontrar, pero se a buscas, encontrala. Eu encontrina, e botín anos atrás dela. Entón, que? Saludos desde el suroccidente asturiano, o sea, aí en Asturias, que tengo ya algunas variedades de tomate y pimientos puestas, las que me quedan póngolas cuando pase el agua. Hoy tuve arrendando las patacas. Moi ben, moi ben, moi ben. Pois por aquí igual, Jonathan. Eu tamén teño unhas patatas xa casi pa apañar, o sea, para recoller, porque xa sabedes que eu planto patacas casi todo o ano, prácticamente. Entón sempre teño un talliño pa apañar. O que estou esperando polo bo tempo, e quería vos avisar, esta era unha cousa que quería dicir no directo, porque xa o dixen, pero penso que non lle chegou á xente, porque me siguen mandando a mesma pregunta unha e outra vez. Mirade, os boniatos, o tema boniato. Os boniatos necesitan calor para poder germinar. Faille falta que o tempo estea estable nunha temperatura entre mínimo das 8 e 20 grados. E aquí aínda non nos fai. Estamos tendo unha primavera un pouco así rara, inusual, porque normalmente en marzo e en abril xa temos a temperatura suficiente para poder poñer a germinar os boniatos. Pero é que hasta agora, ao mellor de repente unha semana fai calor, que eu, como fixo calor a semana pasada, o que fixen foi xa plantar algún boniato para ver se me germinaba. Pero é que xa empezou a chover outra vez. Entón, ao chover, ai, Barri, de verdade, non me ves que estou aquí a falar ca xente, home? Ten que esperar un pouquiño. El quere mimo sempre, xa sei que quere sempre. Entón, pois, temos que seguir esperando. Pero tamén é probable que topedes xa o boniato, o sea, non o boniato, pero sí, o que temos que facer co boniato é mimar, Barri? Está quieto, home. Non podo falar. O boniato hai no que poñer a germinar e salenlle como se foran uns esquejes. Eses esquejes hai os que arrancar con moito coidadiño a carón da piel de onde salen e despois poñelos a botar raíces, o sea, como se fora un procedimento doble. E despois, cando teñen as raíces, é cando se plantan na terra. Pero, ao non facer calor, o boniato non germina, non vai a germinar. Entón, é moi probable que xa encontredes, non o boniato, senón o germinado xa con raíz e todo. E iso podedelo comprar para plantar. Pero tamén vos direi que o boniato ides temprano, o sea, é cedo, porque necesita moito calor, necesita 20 grados da mañá á noite, sin que un día ao millor faga toda a semana 4 ou 5 grados pola noite. Entón, o boniato vai a quedar, non vai a morrer, podedelo plantar igual, pero non vos vai a crecer, non? Pero, bueno, non pasa nada porque o plantedes, xa. Eu, de todos os xeitos, eu vou facer un vídeo completo desde germinar un boniato hasta enraizar despois os esquejes e despois plantalo e despois como se colleita, como se pode empezar a colleitar e todos os cuidados que necesita e tal. O que pasa que, claro, ese vídeo vou non facer ao largo de todo este verán. Iso quere dicir que hasta lá, a setembro ou outubro, non hei de enseñarvos o vídeo, porque quero facer un vídeo con todo o proceso completo, porque son moitas as dudas e moitas as ganas de plantar boniatos, que xa o sei eu, porque me preguntan moitísima xente por eles. Vou a dicir unha cousa, un tubérculo
que non ten nada que ver ca patata, porque, por exemplo, do boniato, as súas follas, o sea, non é unha solanácea, aínda que necesite calor para medrar, pero as súas follas, que son como unhas lianas, máis parecido a unha hedra, pódense comer, así como comes espinacas ou outro tipo de verduriñas, pois pódelo comer, podes comer as follas, e sin embargo do tomate e da patata, non, porque son non venenosas, pero sí que podenche facer daño. Entón, o boniato, imos a tempo, aínda que o plantemos en maio, en junio tamén, porque o boniato, dependendo da clase do boniato que sea, porque debe de haber, como as patatas, pois ao millor 20 clases diferentes, eu nin os conoso todos seguro, pero falle falta como a patata, un mínimo de, bueno, en 3 meses ao mellor o boniato non está aínda medrado de todo, pero 4 meses é o, digamos, a data que teñen os boniatos. En 4 meses estarían listos para poder coller. Aínda que podes empezar a collelos antes, aos 3 meses ou así, sin arrancar a planta, porque imaginadevos que é como a pataca, sin facerlle daño ao resto de raíz, colles 4 ou 5 patatas, xa as podes comer. O boniato pasalle igual. De feito, se o boniato bota máis tempo na terra do que é debido, o sea, 4 meses, 5 meses, todo máis, sempre cando sea en calor, porque se o plantades en enero non vai a morrer, pero tampouco vai a medrar. Entón vamos a contar os 4 meses desde que empeza a facer calor de verdad. En este ano en abril tería que ser, pero vese que non. Entón terá que ser a partir de maio. Si pasa máis dos 5 meses na terra o boniato, unha vez que está xa crecido o tubérculo, que xa está para apañar, bueno, este está defectuoso porque xa é do ano pasado, claro. Pero se bota máis tempo na terra, volvese como leitoso, é un pouco agrio, e tamén se volve como cría como unhas fibras en dentro, e ponse duro. Entón todo quere ser o seu, sabes? E bueno, que tal? A ver, que me contades por aquí? Veña, vou responder algunhas preguntas. Fernando, o pepino dulce e pera melón é a mesma planta. Sí, moi ben, sí, o pepino dulce e a pera melón é a mesma planta chamadas de forma diferente. Eu collín o sábado no mercado de Portugal e sí que encontrei a planta de pepino dulce. Perfecto, porque a min dixeronme que ali en Portugal que é máis común e que se encontra facilmente. Señora, pero en que idioma está hablando? Estou falando en gallego. Parece que entiendo un pouco, pero, a ver, porque, barquillero, porque o idioma gallego e o castellano, que é o que usted está falando, teñen a mesma raíz, veñen, bueno, do latín, se mal non me engaño. Entón, son moi parecidos. Si fas un esforzo, enténdesme, se non, pois, falo en gallego, de Galicia. Si tendes algunha pregunta, poñedeme agora, cando se planta a borraja? María, a borraja pódese plantar, o sea, unha vez que a sementas a borraja, xa nace sola, non fai falta facer moito máis esforzo porque é unha planta que bota unhas sementes tan diminutas e tan diminutiñas que xa ela sola se encarga de espallarse. De feito, plantas unha borraja e despois tes que ter en conta para o ano de ir arrancando as que non queres, porque senón nacen así. Pero, bueno, a borraja miña xa está con flor. Se queredes ver algo, aproveitade que estamos na horta e que polo podo enseñar. A miña borraja xa está con flor. Eu teño 2 tipos de borraja, a que ten a flor blanquiña e a que ten a flor violeta. Eu a borraja non a como, eu sei que se come, no sur de España cómese, é unha flor ou unha planta moi peluda, que ten como uns pinchos, podeche pinchar incluso na piel, cómese. Sobre todo, pois, non sei, no sur de España, en outros países seguro que tamén se come. Eu non a uso para comela, non me gusta, non vexo a necesidade. Algún día ao mellor proba no sitio que me teñen que facer ben e gústame, pero non é o caso de momento. Pero eu a borraja teño na horta porque me encanta, porque vai a hora que vai a onda ela, está sempre cheiña de abellas, de abejorros, de mariquitas, as mariquitas van a comer os pulgóns que colle, debe de ser un néctar que lles encanta,
Entón, pois, está sempre, sempre cheiña de polinizadores. E eu xa sabedes que a min na miña horta gústame moito atraer polinizadores. E a maneira de atraelos é tendo sempre, mirad o que teño aquí ao lado, unha caléndula. Esta planta é maravillosa para plantar entre casi calquera plantón, controlando sempre o seu crecemento, porque sí que lle gusta medrar moito. É unha planta que é comestible, estes pétalos pódense comer crudos, ou en sopas, en ensaladas, dañe un pouquiño de color tamén. É unha planta que se usa moitísimo en cosmética, nos coidados da piel, do pelo, en xabóns, eu uso tamén para facer queso e así. Unha planta das maravillosas na horta. E a borraja tamén, porque atrae moitísimos insectos voladores. Agora a ver se vou lendo para atrás, empezamos co galego e co castellano. Bueno, home, normal, a ver. Muchas gracias, señora, que amable. Saludos desde Estados Unidos. É unha persona, barquillero, que me está falando desde Estados Unidos. Ao millor fala castellano a duras penas ou, quen sabe, colleu o vídeo en directo, ela dáse conta de que sí que me está entendendo, pero non son as palabras que ela conoce. Entón entendo que me pregunte, a min preguntando con educación non pasa nada. Yo en Ferrol, ai madre que se me escapou, en Ferrol lo encontré a 2,50, ¡qué barato! A 2,50, gracias por la aclaración. Fernando, encontrástelo baratísimo, porque eu, os primeiros que collín, agora só os vou germinando eu, e xa vou eu facendo os meus propios esquejes, pero a miña planta, creo que me valera 14 euros, E non era unha planta grande, que era unha planta pequeniña. De feito, trouxen unha sola con todo o dolor do meu corazón, porque tiña ali o señor 3, pero como vou gastar 40 euros, ainda 15 me doeu, pero era a que había, tamén xa fai tempo, entón, agora ao millor... A ver, é unha planta que se dá moi ben de esqueje, Entón, pero bueno, encontrástela moi económica, Fernando, moi ben, parabéns. Moi bonita a súa hortiña. Vou volar a enseñar un pouquiño. Queredela ver? Queredes ver a hortiña así un pouquiño? Veña, que vos vou a facer un tour, non sei como se di en inglés, ao mellor barquillero pódenos aclarar como se di en inglés. Un tour por mi huerta, que non sei como se di. Eu o peramelón comprei en órdenes, moi ben. Hola, que tal? Aquí estamos, buenas tardes, María Esther, moi boa tarde. Encántame escoitarte, saio para unha intervención. Bueno, si sales para unha intervención, que che sala todo ben. Suerte. Sí, quero ver a horta. Sí, enseña. Esta tamén é pequena. Esta planta tamén é pequena. Bueno, pero saleuche super barata. O sea, 2 euros pareceme moi económica. A como me valeu a min e a como vexo os precios eu por aí, sobre 7 euros ou 8 euros unha planta. A min costoume moito máis, pero porque xa fai tempo. Entón, canto menos demanda aba de unha cousa, pois máis precio lle poñen, é normal. Buenas tardes todas. Quixera saber se alguén plantou judías de metro, e yo las comí porque me las dieron enormes. Que, vale, xa sei, sí, que a xudía é redonda, é larguísima, é así. Eu sí que a tuve un ano e na quixen máis, non me gustou o seu sabor. Sabe demasiado a nabo, como a nabo, é dulce, demasiado dulce. A mí non me gustou, pero dáse ben, en Progando a 12 euros. Pois mirade, eu non sei onde é Progando, pero a 12 euros a planta, cuidado, Eso sí que xa se acerca un pouco máis ao que eu tiña na cabeza, non sabía eu que había que vender a plantas de peramelón a 2,50. Con tanta agua van pudriendo las fréjoles e fabas de planta. Fai unha semana e media. Bueno, aquí estuvo quentando o sol durante 15 días, que foi cando empecín dixo eu, vou plantar un pouco boniato, a ver se é que me germina, pero non me germinou, non podo facervos o vídeo de como germinan, entón ainda hai que esperar. E despois estuvo chovendo 4 días seguidos, e agora volveu así, está o tempo moi revolto. Ola, un día enseñaste los ajos e la tierra la tenías blanca, por qué? Porque todos os allos, mira, as liliáceas, o sea, allos, puerros,
allo elefante, da igual o tipo de allo, de puerro ou de cebola, ese tipo de plantación, incluso os gladiolos, jacintos, todo tipo de plantas que nasan de un bulbo, como é o caso dos allos, séntalle moi ben botarlle borra de haber queimado leña. O sea, pero leña pura, non me vale que a leña tivese nin vernís, nin pinturas, nin ningún tipo de lacado que fora para conservar a madeira, porque iso pasa directamente á borra, o sea, a ceniza da borra. Entón, aquí chamase borra en Galicia. Pois iso, a ceniza que queda despois de haber queimado madeira pura. E iso séntalle moi ben ás liliáceas, o sea, calquera planta que nace de bulbo, cebolas, allos, como pregunta aquí a nosa amiga, que por que os tiña blancos, porque cando lle aireu a terra para que lle seque un pouquiño a derriba, que aquí chove moito, e os allos hainos que plantar no inverno, porque necesitan frío para germinar. Mirade que diferentes son de outro tipo de plantas, non? Bueno, pois como os tulipáns, por exemplo, que tamén germinan co frío. Séntalle moi ben a ceniza porque prevenlle enfermedades, aparte que lle fai de fertilizante e cúbreas, dalle como unha protección contra fungos. Entón, pois, por eso, eso. Tiene rábano negro. Non sei a que se lle chama rábano negro. Eu teño rábanos e rabanitos. Teño rabanitos dos normales. O sea, acabo de arrancalo. Eu teño este rabanito, non sei a que lle chamades rábano negro. Isto podese comer tamén estas follas, isto é un pouquiño picante, pero tamén é moi boa para o sistema todo urinario. E a min gústame, aparte, a min gústame. Vou-vos enseñar a hortiña, vou-vos a facer un tour. Las zanorias dicen que en menguante no. En menguante no. Mostre a súa bela horta. Vamos alá. Vamos alá, a ver se vos enseño a miña horta. Bueno, vamos a empezar por aquí. Aquí temos a Nano. Ala, Nano. Ala, meu querido. Bueno, a cestiña de boniatos que vos ia explicar que aínda non é tempo de poñelos a germinar porque aínda non lle fai calor suficiente. Como vedes aquí as fresiñas, mirade, empezan, pero, bueno, non teñen aínda moito calor. Mira, algún bichiño xa ten tanta fame que xa empeza a comer. Pero como vedes están polo general moi bonitas. E xa teñen a floriña. Esta mata de prisel, que aparte de que é enorme, porque ten unhas follas, mirade, importantes, xa está espijando, vai a botar semente. Isto quere dicir que vai a botarse aquí as semillas e esta planta xa vai a morrer, pero querolle conservar as sementes, entonces por iso a teño aí. Aínda que esta lechugiña está aí un pouquiño aplastada, me caches na mar. E aquí xa temos lechugiñas para ir comendo, de diferentes tipos, aquí hai outro diferente, aquí hai outro diferente. Mirade, aquí teño as xudías que son violetas, fijadevos que xa a mesma flor xa é violeta. Estas xudías son baixas, bueno, uns 50 centímetros ou así, é unha xudía que bota as vainas redondiñas, está moi rica, é moi bonita tamén, moi bonita, mirade, este é un cosmos, unha planta moi chula na horta, pero aquí non pode estar, porque esta planta crece moitísimo, moito, e faríame sombra a todo, entón teño que quitar daqui e trasplantala para outro lado, pero sabedes, caléndulas sí que podemos ter. Aquí outra lechugiña que xa está tamén para apañar. Aí teño un pouco de brécol, coliflor, repolos. Ali teño 3 tomatiños emparrados, máis repolos. Por aquí outras lechugas, mirade que cousa bonita. Enorme lechuga. Aquí teño os rabanitos, que eu prefiero plantalos pouquiño a pouco para ter sempre uns poucos, entón teño que volver a plantar outra vez. Mirade, esta lechugiña está tamén, deixoa para que bote as flores, para poder collerlle a semente, porque foi unha lechuga que me gustou un montón. Vedes aquí que se empeza a botar as flores? Entón estas floriñas
Despois podolle coller a semente. Foi unha lechuga que me gustou moito. Cando que irades deixar así unha lechuga para a semente, sempre hai que axudarlle, haina que amarrar, e hai que quitar todas as follas. Mirade como está leitando, vedes? Isto quere dicir que a lechuga xa está para botar semente. Todas as follas que non interesan, hai que quitar. E despois poñemoslle un pau para axudarlle a crecer, porque senón isto doblaría e tumbaría, eso, para poder recollerlle as sementes para ter lechugiña. Bueno, aquí temos un repolo, que é tamén moi chulo. Aquí un montón de lechugas tamén. Unha aselga fermosísima. Aquí temos un tipiño de tomate. Esta patata aventureira que nasceu ela sola, eu non a plantín, pero aí está. E por aquí queríamos, mirad esta maravilla de flor. Pero bonita, Mirad, e isto que teño aquí, que se me seguides e vedes os meus vídeos, xa teredes que saber o que é. É unha espinaca tetragonia. Mirade para aquí que follas máis fermosas. É a miña espinaca preferida. É crujiente, carnosa, escoitade. O sea, se miras a crujiente, que estala, é unha pasada. É iso que está tierna, que é tierniña, que é noviña. É unha maravilla. Nada, cómese igual que a outra, que o outro tipo de espinaca, pero esta ten a peculiaridade de que a mata, se a poño así en un sitio, vai a quedar colgada e non me ocupa sitio no bancal. Vedes que a teño na esquiniña de todo. Incluso, mirade, vou a dicir un truco. Poñolle así unha tella, aquí, para que non veñan os fillos para aquí, que non me invadan o bancal. Entonces así vai colgando para baixo e queda chula, aparte queda bonita. Ai, cousa bonita. E non se mancha, sempre está para comer. Pois como a outra espinaca, podese comer cruda, cociñada, salteada, cocida, de todos os tipos en tortilla, como que iramos. A ver, aquí teño unhas plantiñas que aínda teño para plantar, que é un tipo de calabaza que me gusta a min moito. E aquí teño unhas floriñas que necesito tamén para facer un xerre. Está todo crecendo. Mirade que cousa bonita teño aquí. Bueno, a ver, aquí temos as zanorias, que se me seguides e vedes os meus vídeos, pois daredesvos de conta de que este talliño fíxeno exclusivamente para facervos un vídeo de como plantar as zanorias para que estean así de bonitas. Rapidísimo, estas zanorias teñen agora 3 meses, non sei, é unha semaniña ou así. Como vedes están chulas. Non todas sempre medran ao mesmo tempo, tendes que mirar o meu vídeo, mirade que fermosura. Tendes que ver o vídeo para seguir os meus consellos e que vos salan así de bonitas, pero as zanorias, mira, vou quitar esta de aquí. Mira. Quitín dúas, unha pequena e unha grande, pero están moi guais. Carnosas, tiernas. Ai. Por favor. Isto é unha delicia. Isto casi se pode exprimir como unha naranxa. Aí se queda. Creo que vai a ser a miña cena. E por aquí teño máis repoliños, as fresiñas que están empezando as probes a remuxicar para empezar a dar. E aquí teño o ceboliño plantado que lle tuven que poñer esta rede, porque senón estes dous individuos desentérrame sempre todo. Aquí sí. Hombre, ya. Pois este sería outro bancal. Moito prisel, porque o prisel é moi beneficioso na nosa hortiña. Xa teño que volver a plantar porque estáme empezando a grelar todo, vedes? Cando o prisel bota así isto aquí, isto vai a ser a flor. Esta lota fai como tallo e isto é que xa vai a botar a flor. Entón, pois nada, estes están para arrancar e para plantar outros novos. Aquí un repoliño que está serrando, aquí outro repoliño que tamén xa quere serrar. Aquí temos máis espinaca da miña preferida.
E aquí temos puerriños, pois por alá, máis lechugas por todos os lados. Puerros que estes xa están para apañar, que de feito algún ao millor xa teño algo grelado, máis prixer. Outro tipo de lechuga que este fai ollo, esta lechugiña é dura, mirad, esta é como un repolo, este é outro tipo de lechuga, moi bonita tamén, moi bonita. E os puerriños, pois nada, estes xa están para apañar, e teño ali outro talliño que aínda están crecendo. Vedes, esta lechuga é unha pasada. Esta lechuga é fuerte. Son diferentes, a mí gusta meter de todos os tipos. Aquí máis prisel, dente de león, para poder comerlle as follas en ensalada, que estas tamén se comen así en ensalada, e quedalle moi ben, é como se foran, son un pouquiño amargas, pero é como se fora unha especie de rúcula, para mezclar está ben. Aquí teño estes, como se chama o repolo este morado, agora xa non me vai, lombarda, que non me acordaba. Están empezando a serrar tamén están moi bonitos. Como vedes, tajetes que están recién plantadiños, que os plantín aínda o outro día, aínda os trasplantín outro día. Entón han de ser grandiños, pero aí estamos. Nada, pois, suculentas, xa sabedes que a min as suculentas encántanme. Ves, como Dianita. Mira que bonita está esta aloe. Enorme, porque está enorme, preciosa, e con esta flor que, madre mía, mira, cousa bonita. E esta aloe é diferente, esta é máis jabonosa, esta incluso se podería utilizar para facer xabón con ela, para lavar a roupa e para lavar o pelo, e para lavar a cara, o sea, de xabón corporal e todo. E a súa flor é tamén unha pasada, fermosísima. Son diferentes aloes, e entón teñen diferente color as flores. Este é color naranja e este é máis amarilla. Esta non é tan jabonosa, o sea que esta úsase máis para, pódese comer o de dentro, non? Xa sabedes, lavando tal, que é moi bo tamén, e tamén se pode usar para facer cremas, para a piel e todo eso. Máis suculentas. Esta flor que me gusta moitísimo porque é fuertísima, pero hai que ter cuidado porque invade todo. Que máis por aquí? Margaritiñas, que me gusta muchísimo. Calavanda, que non me dou tempo nin a podala este ano, e mirade, pois tamén está bonita. E agora quería vos enseñar a borraja. Bueno, este é o vigilante dos puerros. Non sei, nano? Apareces por todos os lados, ti eres omnipresente, estás en todos os lados, sempre. Este é un arándano rojo. A verdade é que xa ten arándanos, caeulle moitísima fruta por culpa, vedes aquí, caeulle moitísima fruta porque fixo moi mal tempo. Pero bueno, algunha sí que está logrando, e está botando outra vez floriñas. Todo isto son frutas, tamén. Genial, mirade que aquí hai un montón de fruta. Todo eso é fruta. E quería vos enseñar a borraja porque me pideu unha chavala. Esta é a borraja. Fijadevos que chulada de planta. Esta é a blanca. Vedes como é? Bueno, pois esta floriña bota un montón de sementes despois e nace por todo. Por iso hai que ter cuidadiño e arrancar a que non queiras. Pero eu non a como, eu de momento non a como. E por aquí teño máis, porque será un sueño de planta, parece que está nevada. É moi bonita. Bueno, margaritiñas por todos os lados, que me gustan moito tamén. Ves? E aí están as abelliñas sempre traballando. Sempre. Por iso me gusta moito a borraja, porque veñas a hora que veñas, a ver, máis polas mañáns, por suposto que é cando máis actividade teñen, pero se non, polas tardes tamén está cheiño de abellas.
Teño máis, pero teño medo que vos aburrades. A ver, mira, esta margarita que fermosa. É unha pasada. E, ademais, está me invadindo o camiño, pero non me importa. Mentras poda pasar por aquí, pois, tampouco é que me importe moito. Porque está tan bonita. Mira, de pai, como está. Este é unha malva dolor, que tamén está moi bonita. E que máis? Mirade os escalotes, como están de bonitos. É que está tan bonito. E nada, pois por aquí o prisel este que me grelou todo, que o hai que arrancar. É así. Pois, xa vos din un paseíño. Eu podía seguir dando paseos, pero igual se me aburre aquí o personal. Mirad esta planta que bonita é tamén. Vou vos a enseñar, mirad. Aquí, ao pé deste masanceiro, que é unha masán tamén ruda destas jalleja, que non me acordo como aquel, mirade que bonito. As suculentas son a miña pasión, xa vos lo dixen, e xa sabedes, Encántame facer así arreglos con distintas suculentas, porque me gusta moito como quedan. E mirade esta planta que grande está, que bonita. Aí, que así dai o sol e non vedes. Espera, aí vai. Desde aquí. Mirade que bonita está. Unha chulada. Bueno, pois por aquí seguiríamos tamén con moitas plantas. Eu, os meus bancales, teño rodeados todo este bancal que vedes aquí hasta alá, todo este son solo plantas olorosas e flores para atraer polinizadores, para que me veñan a axudar cos meus bancales. Así que todo isto son plantas olorosas, que tamén como eu tamén, en infusións e así. Bueno, esta teño para podar, pero eso, eu xa sei o traballo todo que teño para facer. E aquí escondido, que tamén teño que botarlle man, teño un estanque, que teño por aí tamén ranitas, renacuajos, tiña algún, tritóns ibéricos, viven aí. Romeo, máis margaritiñas, tomillo, que está empezando agora que a flore, mirade que cousa bonita. Está fermosísimo. Estes que se chaman, como é, varas de la Virgen ou algo así. Bueno, chulísimas, que a min tamén estas me gustan moitísimo, moitísimo. É así, entón seguimos por aquí, todos son flores, plantas. Esta chamase flor da xera, resende totalmente a mel, a min resende-me a mel. Este campanillero tamén é unha maravilla de flor, me gusta moito, ten moitos anos tamén. E así, aquí teño outro estanque. Mirade que cousa bonita esta flor. E aquí outro estanque. Bueno, estanque que lle chamo eu, pero é unha bañeira, unha bañeira desas de cadena xeanchea de auga, nada máis. E mirado que teño por aquí, que teño que arrancar, pero non os quero arrancar porque estou facendo purín. Sabedes o que é isto? Isto é cola de cabalo. Bueno, uso eu tamén para tomar en infusións, así, pero este vou non arrancar todo porque me naseu aquí no que é o camiño, vedes, no camiño dos bancales de pasar eu. Naseume por aquí polo camiño e este teño que facer máis purín para despois axudarlle aos tomates co mildio e así. Que ven ele outra vez. Ven ele outra vez. Si, pois xa vos fixen un tour non sei que, mas non marchou dai a xente, ves que ainda están aí 90 e pico de personas. Ai, Dios mío, non puden ler os comentarios, porque mentras aquí hai un dito que di, mentras capo non asubío. Entonces, mentras vos estaba enseñando a horta non podía ler os comentarios, así que se tendes algunha pregunta, facedeme agora. Esa flor blanca chamase
ornito, ten que ter outro nombre, como máis de andar por casa. Que me veñen todos xa. Séntome... Entón, pois eso. Algunha preguntiña por aí? Ai, Barry, tens que estar quieto, Se non ves que non me deixes falar ca xente. Eu teño que estar a falar ca xente. E ademais que estamos en directo. Pesado. Bueno. Entón, Barry. Pesado, A ver, aí veñen preguntas. Se lle botas borralla... A pataca fai mal? Non lle fai mal a nada. A borralla, de feito, é unha cousa das que uso para fertilizar toda a horta, non só os allos. O que pasa que cando está xa crecida a planta, só lle boto as alleáceas, o sea, puerros, cebolas, allos. A ver, se teño aquí na horta tamén e estou plantando ao mellor lechugas ou así, pois tamén lla boto, non pasa, pero, bueno, hai plantas que non necesitan ser fertilizadas nin coidadas durante a súa vida. Unha lechuga con que teña os nutrientes suficientes para crece de contado, quero dicir, unha lechuga en 2 meses ou 3 tamén xa tes para apañar, non? Entón, tampouco non fai falta estar a fertilizar mentres está crecendo. Os allos non, porque os allos botan na terra moito tempo, entón non lle ven mal un fertilizante extra. Dadevos conta que os allos botan na terra pois 7 meses ou 8, sin peros. Entón, pois eso, que lle fan falta. Onde está Lolo? Está na súa casa. Este é algo moi común, pásame moitísimo, moito a menudo. A xente pensa que miña nai vive comigo, e miña nai non vive comigo. Para vir aquí á horta teño que ir a buscar. O sea, eu vivo aquí e miña nai teño que ir a buscar, pero moita xente pensa que vive aquí. E non vive aquí. Yo le he aplicado jabón potásico con aceite de nin. Jabón potásico con aceite de nin, pero non veo que ayude. A que? É que o xabón potásico en por sí solo vale para pulgón. Non sei para que che dixeron, Anita, para que usar jabón potásico con aceite de nin. Non vexo, non sei para que uses. Entón, se me dís ao mellor, dígoche. Eu teño unha planta aromática ao lado da lavanda, pero gustaríame enseñarche un día para que me dixas o que é. María, pois mira, vasme buscar a Facebook ou a Instagram, porque aquí non se poden mandar fotos, pero en Facebook, sí. Entón, en Facebook búscasme, eu chamome Nusca Chousa, en Facebook búscasme e aí sí que me podes mandar unha foto, e mándama, e a ver se che podo axudar, e así, cambiaste o directo domingo, non? O que pasa é que o domingo non puden vir, entón tuve un objeto, non puden asistir, e por iso dixo, bueno, pois vou facer un pequeno directo desde a horta. Pensei que iba a ser un pequeno directo, pero só vai a ser unha hora tamén del. A mis tomates para combatir la mosca blanca. Pois a mosca blanca deberías, que me dixas que sabón potásico, non? Jabón potásico. O que me dixestes? Que me dixestes? Non me acordo. Jabón potásico para la mosca blanca é perfecto. Ao mellor o que falla é a cantidad que lle estás botando, porque o xabón potásico mata a mosca blanca. O que me extraña, de onde eres? Porque é rarísimo que o tomate teña mosca blanca. Aquí non o ten. Aquí non é unha plaga. A mosca blanca pode afectar a repolos, a todo tipo de verduras, o sea, de crucíferas, repolos, coliflor, brécol, col de Bruselas, así, a ese tipo de cousas, sí. Pero aquí a mosca blanca ao tomate non lle ataca. Entón, de onde eres, Anita? Cóntame. Encántame escoitarche como nota no que ti me dis. E tomo nota. Moi ben. Así me gusta. De México. Xa me parecía a min que non. Tamén está en mis calabazas. Mosca blanca. A ver, ao ser un país diferente, é normal
que teñamos plagas diferentes. E ao millor, o que vos, Anita, lle chamades mosca blanca aquí, chamamoslle outra cousa ou non é, ou simplemente pode ser que nin siquiera teñamos aquí esa plaga e que lle chamemos igual, sabes? Aquí mosca blanca, pois é unha mosca moi específica que se pon detrás das follas, no en vez sempre das follas das crucíferas, repolos, brécol, coliflor, todo eso, ponse na parte de atrás das follas e chúpalle as alegrías, porque ponse detrás, a niña, onde fai o iniño fai como a coviñas, é unha plaga, pero ao mellor non é a mesma mosca que tendes en México. O que si me gustaría saber é a cantidad que fas, canto botas de cada, como fas o jabón potásico e canto aceite de nim lle botas. Bueno, e ao mellor tamén estaría guai que me mandaras unha foto da mosca blanca, o que ti lle chamas mosca blanca, porque é raro que o bicho... que xa tengo un bambú cerca. No, el bambú non tiene que ver. A ver, tamén está... O raro é que estea nas calabazas tamén, porque eu aquí nas calabazas na miña vida vin tampouco a mosca blanca que temos nos repolos. Pero se che dixo, ao mellor é outro bicho diferente, e vos chamadeslle tamén mosca blanca, que pode ser. Justo detrás de las hojas, e vuela cando sacudo a planta, pois claro. Probastes, Anita, a poñerlle trampas cromáticas? Refírome, hai insectos que son monocromáticos, que ven moi ben un color, e os outros non sei como os ven, pero, por exemplo, o amarillo intenso ou o verde fosforito, por exemplo, o que teñen os plásticos das botellas de lejía ou de lejía con limón, lejía con cheiro a limón, con olor a limón, ese tipo de botellas teñen un fosforito intenso que atrae a mosca blanca, a outros bichos tamén, pero a mosca blanca. En este caso, se ten os tomates, sempre ten que estar a trampa cromática por encima de onde están as moscas, porque as moscas voan, salen voando hacia arriba. Non vale de nada poñerlas debaixo da planta, hai que poñer encima. Un curdel, cada pouco tempo, un cachiño de plástico deses da botella de lejía, amarillo ou verde fosforito, impregnado de algo que sea pegajoso, que pode ser un pouquiño de mel, ou de melaza, ou de aceite, incluso pode ser aceite usado, e ti deixalas colgadas, e as moscas, se sacudes a planta, vanse a sentir atraídas por ese croma, por ese tipo de color fosforito, e van a el, e quedan pegadas. É unha maneira moi ecológica e moi boa de collelas, non de acabar con elas, porque para acabar con todas, se tes moitas, e me estás dicindo que as tes no tomate, nas calabazas, posiblemente non chegue, pero vai axudar moito. E despois, pois nada, gustaríame saber a cantidad. Eu teño un vídeo facendo o xabón potásico, as cantidades que hai que usar. Ao mellor estás botando pouco, sabes? Pode ser eso. En Lugo, ano pasado, no invernadero, a mosca blanca matou todos os tomates. Ah, sí! En Lugo tamén. Todos os tomates de miña, e non os puden salvar con xabón potásico e aceite de nin. Pois se tiñas unha tremenda invasión, pois ao mellor... Eu nunca vin tanta mosca blanca, quero dicir, aquí non a temos. Ao mellor nun invernadero, pode ser que sí, pero a intemperie eu nunca vin semejante plaga de mosca blanca como para que ataque a todo e que acabe con unha planta. Non a temos, nunca a vin. Pero ao mellor deberías de haber botado man de un insecticida suave, ou de cargarlle máis na man no xabón potásico, porque o xabón potásico é unha cousa que actúa directamente, por exemplo, no corpo do pulgón, e hai moita xente que me di, botiño 2 veces e non lle fixo nada, é que é normal que non lle faga nada 2 veces, porque o pulgón e a mosca blanca teñen un ciclo de vida que é, o sea, poñen os ovos, eclosionan, mentras non eclosionan do ovo, o xabón non lle vai a facer nada, porque o que lle ataca ao pulgón, o xabón potásico, é precisamente eso. O pulgón ten un corpo como girado, dado a volta, non ten piel, entón ten como unha capiña de grasa rodeando todo o seu corpo que é o que o protege.
Entón, o xabón vai a facer a acción que fai o xabón na grasa, cortar a grasa, non? Ataca directamente. Pero claro, cada pulgón pode poñer 50 ovos, ten un ciclo de vida de 2 ou 3 meses, depende do tipo de pulgón, ou 4 meses. Hai pulgóns que cando son adultos voan, porque teñen alas. Entón, si non vale de nada que ti lle botes tes unha invasión de pulgón, e botas ese sabón potásico, o adulto que colleu o sabón potásico vai non a matar, iso segurísimo. Pero os ovos que están eclosionando, que eclosionan cada día, porque son miles de pulgóns poñendo ovo, e entón cada día hai miles de ovos eclosionando. Mentras están dentro do ovo non lle vai a facer nada o sabón potásico. Entón, ti tes que terminar con toda a generación de pulgón. Daste conta? Tes que esperar a que acaben de eclosionar todos os ovos. O sea, que igual tes que botar sabón potásico pois durante, non sei, dependendo da invasión que teñas, pero ao mellor un mes cada 2 ou 3 días para acabar con todo o pulgón. Non desistir e dicir, pois a min non me fixo nada o sabón potásico no pulgón ou na mosca blanca. Si tal, o que pasa que cando un produto é ecológico, é caseiro, sempre o hai que compensar con máis insistencia, porque non é o mismo botar un insecticida que xa mata ovos, crías, larvas e adultos, porque xa é para iso, que é usar unha cousa casera, que tes que esperar a que lle faga efecto. Entón, pois, telo que compensar con máis insistencia, con máis paciencia, non desistindo, sabes? Aí, sin sucumbir á desesperación, intentándoo. Que facedes aquí? Eu non me entero de nada. Eu que sei, Mar? Pois non sei, nin eu sei o que facemos aquí tanto tempo, porque levamos casi unha hora na miña horta, aquí sentados a falar de cousas da horta. Nada, despois vou a deixar o vídeo aí, para se o queredes ver. Esa miras, nada, estuve enseñando a horta e falando aquí un pouquiño, porque, repito, e con isto xa marchamos que teño máis que facer, porque teño que acabar de plantar plantas. Onte non fixen o directo porque non porque o cambiara de día, sino porque tuve a onde ir e non me deu por avisar e non puden facelo directo. Entonces, agora como viña para a horta, dixo, bueno, pois charlo un pouquiño ca xente e explicolles que o directo non cambiou de día, simplemente é que eu non puden facelo onte, nada máis. Que pena, acabo de chegar. Mar, pois non te preocupes, se queres ver o directo, tes tempo, paciencia e ganas, vou deixar colgado o directo e así podelo como repetir en diferido, pero vai ser o mismo, pero só que as preguntas que me fagas non me van a chegar en directo, pero sí que chegan igualmente ao vídeo. O sea, se tes algunha pregunta que tal, pois hecha de contestar. E outra cousa que moita xente, cando teño un vídeo e alguén me pregunta, non sei, como podas ti os tomates? Eu mando o enlace do vídeo para que o mire, porque para iso fixen o vídeo e para iso teño o canal, para que a xente vexa os meus vídeos. Non podo estar contestando a mesma pregunta unha e outra vez, porque ademais hai preguntas que se ven mellor a través dun vídeo, non explicándoas escribindo, porque é complicadísimo e levaríame moitísimo tempo. Entón, hai xente que non lle gusta que a redirija a un vídeo porque non ten tempo a ver o vídeo. Eu sinto moito, pero o que non teño eu é tempo a facer un consultorio gratuitamente, perder o meu tempo do día inteiro contestando preguntas que xa teño respondidas con un vídeo que fago con tanto cariño, con tanto esmero e con tanta gana de que non queden dudas. Entón, eso, si me facedes preguntas que xa teña vídeo deso, vou vos a redirigir. Ou mando vos o enlace, ou, xa sabedes, no meu canal. Pois nada máis. Barri, veste despedir? Vete aquí. Vámonos a despedir. E chao a xente. Chao, chao. Xantiña, graciñas por estar aí, moitísimas gracias por estar aí, non pensaba eu que tivese xente, vasme a tirar o trípode. Non pensei eu que houvese xente a estas horas. Ai, Barri, concho, que me estás empujando o chisme, non empujes o chisme. E nada, vémonos domingo,
ás 8 da tarde en directo desde o meu canal de YouTube, que é a hora que tiñamos establecida, a non ser que me surja un traballo ou así, pero intentarei informarvos se hai cambios nos directos. O de hoxe foi así. Fostes ás festas de Noia? Non me gustan as festas grandes, non me gustan as festas donde sexa multitudinario o ambiente, nin as que vayan orquestas destas como non sei, xa sabedes cales son, as grandes orquestas que todo o mundo lle gustan, eu horrorísoas. Eu prefiero ir... Barri, está quieto que me tiras o chisme. Prefiero ir a festas pequeniñas da aldea pequenas, donde... Ai, macho, pasa de aí, vai para lá, veña. Donde haxa xente da aldea que poda falar, revirarme a falar con todo o mundo, e donde o espectáculo que me están ofrecendo non sexan unha línea de bikinis para o verán. Non sei, gústame máis outro tipo de festas, así que non fun á festa a Noia, aínda que fun á feira, iso sí que fun, porque me gusta moito ir á feira de Noia. Así que a comprar o cebolo, fun comprar o cebolo para plantar. E nada máis, miña querida xentiña, moitísimas gracias por estar aí, portádevos ben, como dixo sempre, coidádevos e sobre todo, sede moi felices.